O mercado inmobiliario no noso país estivo prácticamente pechado os tres meses que durou o estado de alarma. A pesar da recuperación paulantina da actividade, os efectos colaterais da pandemia marcan unha liña descendente nos prezos da vivenda, tanto en aluguer como en compravenda. Algúns creen que é o momento oportuno para mercar. Os prezos das vivendas continuaron baixando en España nestes últimos meses debido á situación xerada pola COVID-19. A oferta foi medrando estes meses xa que apenas había operacións. As incertezas económicas e, sobre todo, de emprego unha vez que acaben os ERTE e saibamos cantos se converten en ERE, dispararon as procuras, aínda que outro cantar son as firmas destes contratos de compra-venda ou aluguer. Moitos opinan que é o momento para mercar, aínda que non todo mundo pode o permitirse. Todo o contrario, opinan dos vendedores, que si dan o paso será por unha cuestión de urxencia. O que pode, sí. Canto máis barata sea, máis oportunidade ten de comprala. É o momento de comprala tendo cartos, claro. Sí, agora sí, agora é o momento. Sí, porque sempre que sea máis barato é o momento de facela. De comprala. Vendela malo, Vendela malo. Porque ao mellor custoulle máis facela do que lle dan agora a comprala. En xuño asinaronse 36.319 vendas de vivenda en notarías de toda España. A cifra supón perder unha de cada cinco operacións respecto ao xuño de 2019, pero mellora con moito os rexistros de maio e, sobre todo, de abril. No cuarto mes só se asinaron en España 14.934 vendas, un 70% menos que no ano anterior. Hombre, el hacerse con una vivienda siempre, si es posible, pues es una buena inversión. Pero relativamente, porque a veces compras y luego empieza a bajar y eso, si lo compras para comerciar con ello, igual no interesa. Si lo compras por invertir para tu propia familia y puedes, pues fenomenal. Los que teñan cartos parece muy bien, los que no os temos, me home, nin rejalada podemos comprar.